fútbol base, non? Iago, vos sabes? Buenas tardes. Desde Casa Paco ao Moria Nicosia, como se come iso? Pois moitos anos xogando, estando aquí primeiro na provincia, pouco a pouco mellorando e mira, agora o último paso foi sair de España e probar sorte no extranjero. E moi boa experiencia, non? Ata a día de hoxe, sí. Porque mañá firmas por outro equipo ou que? No, non sei, isto no fútbol nunca se sabe, non? Pero a día de hoxe teño o contrato ali, estou contento. Para mí, xa te digo, é todo novo, pero ao final o que importa é que o fútbol é universal, xogas en todos lados é 11 contra 11 e bueno, iso é o mellor de todo. E creo que se apetece moito, te fai ilusión, te fai ilusión xogar a competición europea, vas a xogar agora unha fase previa para entrar na Liga Europea, na Copa da UEFA. Sí, o ano pasado tamén tive a sorte de poder disputar a previa de Champions League e bueno, este ano vamos a xogar para ver se entramos na Europa League e a ver se hai sorte, pero ano estou xogando en Europa. Dúas cousas máis, como se vive o fútbol en Chipre, que parece que nos queda como moi longe? É máis extremista que aquí, non para o bo, para o mal. Só recalcar que cando cheguei, por exemplo, a Chipre había máis ou menos 4.000, 5.000 persoas esperando no aeroporto e bueno, iso é unha das cousas que a min chamaron máis a atención, non? Cando aquí, non sendo Madrid ou Barcelona, o resto de equipos non teñen tanta repercusión. Sempre hai candidatos a que se pinchen a rodas cando o equipo perde na casa, non? Sí, a verdade é que esa é a parte boa. Cando perdes, pois os aficionados son moito máis exigentes nese sentido. Para min é un pouco exagerado, pero é a súa forma de vivir o fútbol. E bueno, aí estamos. Mañá haces Liga e Supercopa. Perdón, Copa e Supercopa. O ano pasado ganaron a Liga, este ano ganamos a Copa e a Supercopa. E por último, que consello lle das a todos estes futbolistas que non teñen máis que 10 anos e que teñen unha ilusión tremenda por xogar ao fútbol, por divertirse, sobre todo por divertirse? Algún que outro triunfará seguramente. Para mí son dúas cousas, que disfruten, porque é unha oportunidade única de enfrentarse a outros xogadores da mesma idade de outros puntos do continente. Para mí outra cousa importante